Venga. Bueno, míster, que sensación che quedou? Bueno, agora da segunda parte unha sensación de que podíamos asustar un poquiño máis o marcador, non? Quizáis aí pois un goliño máis, incluso nese momentiño que estábamos 3-4, porque penso que a segunda parte non ten nada que ver coa primeira, pero que pasa? Que sempre digo o mismo, que as primeiras non deciden o partido, pero condicionan, e o 4-1 condicionounos moito porque na segunda parte mentalmente o equipo estivo moi ben. Falamos de intentar asustar, porque aí sí que xa había que pensar que hai un partido de volta, e bueno, dímolo todo, pero bueno, eles son un gran equipo, pero hoxe tiveron unha efectividade brutal, brutal, porque non penso que na segunda parte tiveran tantas ocasións como a primeira, pero cada vez que chegaban alí, teñen moito gol, 6 goles aquí en Riazor. É certo que nós marcamos 4, pero non era o camiño que o plan que tiñamos no partido, no? Pero bueno, aún así, como pintaba o descanso, agora estar neses dous de baixo, estamos no límite, e os primeiros partidos sempre son moi importantes porque sabes o que tes que facer na volta. Pois na volta xa sabemos o que temos que facer, intentar facer o que fixeron eles alí, aquí, pois intentar ponernos por diante, que teñan dúbidas. Bueno, penso que hai eliminatoria todavía. Imagino a desesperación dun adestrador que plantexa un partido e na primeira xugada cae o primeiro gol, non? Ti sabes o plan de que tes un plan e despois ven Mike Tyson, no? E che pega un puñetazo e se rompe o plan. Si algo habíamos falado toda a semana era ter cuidado cas transicións deles, coa entrada de Danilo Rampulla e segundo pau de Rocha. Bueno, pois xa o viches que... Pero que pasa? Que son moi bons tamén, no? A veces pensamos que este equipo non ten o nome dos tres clubes de fútbol de Portugal, pero é un equipazo, non perdeu ningún partido e o seu demostrou aquí, no? Pero sí, o plan era outro, evidentemente. O equipo competiu fantásticamente, sí. E agora queda unha volta tamén cun ambiente tremendo e pode pasar de todo. Eu penso que competir nadie do que veo o seu partido, a xente que xa lle damos as gracias, que sempre acuden cando os chamamos, compiten moi ben sempre. Mentalmente era un partido moi complicado porque con un 4 no descanso, na segunda parte entrabas aí que a ver que iba a pasar e conseguimos poñernos a un gol, no? Non sei, lástima o quinto gol ese tan rápido, no? Ese momentiño igual, pouquiño máis de paciencia, intentar levar ese resultado un pouquiño máis hasta que quedaban un pouquiño menos de tempo, no? Bueno, aí sí que foi unha mágoa ese, os dos igual que os primeiros da primeira parte penso que son máis golazos, na segunda eses dos goles non podemos concedelos, non? Son dúas contras, unha vez máis, que penso que aí tiñamos que haber estado de outra forma o equipo. ¿Qué le dijiste a los jugadores, Juan, en el descanso? Porque salieron como motos, ¿no? En la segunda parte. ¿Un poco de bronca o...? No, yo no puedo ser de broncas con ellos, pero sabían que no estábamos jugando bien, que no estábamos jugando, no éramos nosotros, estábamos un poco como sin personalidad, sin valentía, y es lo que habíamos hablado, y que la segunda parte pues lo que teníamos que hacer era aumentar la intensidad defensiva para intentar robar y coger alguna situación de contras, y sobre todo que ahí sí que ya en el descanso pensábamos que esto había todavía otro partido más y que teníamos que ajustarlo porque evidentemente el partido estaba aquí en un momento complicado para que tuviera sentido el segundo partido. Y fue eso un poco, no modificamos absolutamente nada, cambiar un poco la intensidad y bueno, tuvimos suerte porque también entramos con el gol de Nilo, y, pues, por eso te digo que ese 4-3, una lástima no haberlo estirado un poquito más, porque yo creo que incluso al final podíamos hallar alguna situación más, pero bueno, ellos son, ya te digo, han estado hoy con una efectividad terrible y bueno, hay que felicitarlos por el partido de hoy y nosotros ya pensar bueno, primero en el sábado que tenemos liga, pero pensar que estamos ahí, acabo de ver los resultados están por ahí todos muy ajustados, de 1, de 2, bueno, yo creo que hay que jugar ese partido de vuelta, ya sé que va a haber un buen ambiente, que jugar en casa, pero bueno, a mí algo me dice que lo podemos competir, estoy convencido. Gracias. Perfecto, Juan. Vale..